O sea presentadora do programa el taller de Ana Lucía fichó entregada primera de sus creaciones en Badal Televisión a través de un sorteo en las redes sociales. Bueno pues como vimos en el primer programa eh, hoy vamos a hacer entrega del sorteo de la corona y la ganadora es María Ada entonces bueno pues espero Muchas que gracias. te guste vamos a abrir qué ilusión Esta mañá, a gañadora do primeiro dos sorteos recibiu o seu agasallo das mans da súa autora. En cada un dos programas, Ana Lucía sortea a través das súas redes sociais a manualidade realizada. Verás, eu estaba vendo justamente o programa Valar Novas e dixe, mira que chica, que bonitas cousas fai, ademais queda aquí dun pobo. E animei-me a participar, vino en Instagram, diña a seguir, e darí unhos días publicou o sorteo. E eu, bien, a ver se me tocara. E tocoume. <laughs> Recordamos tamén que no programa de onte Ana Lucía ensinou nos a facer un atrapasoños que será sorteado tamén do mesmo xeito.